A campaña do ourizo pecha en Aguiño con prezos medios históricos. Os mariscadores destacan a calidade e a cantidade desta especie que busca oco no Barbanza. Este mediodía na lonxa de Aguiño os capachos estaban a rebordar de ourizos, o que demostra... Foi unha campaña moi boa, a verdad, moi boa. E tanto nesta campaña, que rematará mañá e dura 40 días, subastáronse en total 150 toneladas entre a Confraría de Ribeira e a de Carreira e Aguiño, alcanzando un prezo medio histórico. Os mariscadores cumpriron moito o plan, a medida era de 60, entón a proporcionar ao longo unha calidad boa, claro, pagouse máis, daí as medias que saliron, que está ahora a media, en 10,50. 10,50 nunca se alcanzou unha media tan boa. O ourizo colleitado nas lonxas este 2023 non só destaca pola cantidade, senón tamén pola calidade. É un dos puntos que regulamos no plan de explotación, que foi eso, que pola xunta veñen 55 milímetros, e nós pusémoslo en 60. E claro, os mergulladores cumpliron a rajatabla o plan, entón aí deriva o precio. Ofreceron unha calidad moi boa. Ademais, primouse a seguridade dos case 200 profesionais e preto de 80 embarcacións que traballaron capturando ourizo dende febreiro ata abril. Está previsto que en decembro os mariscadores volvan saír a coller esta especie e poida subir a media alcanzando os 11 euros.